Convocadas polas AMPAs do municipio, máis de 300 persoas concentráronse no curro da praza diante do Concello de Muros para denunciar a falla de pediatras na localidade. Demandan que se cubra a baixa de longa duración dun dos profesionais do servizo que se prolonga xa por máis dun ano, posto que tan só contan cunha médico que debe atender ademais o Centro de Saúde de Carnota. Isto implica que 900 nenos sexan atendidos por tan só unha pediatra, polo que na súa ausencia son derivados a outros centros de saúde como Outes ou Noia. As queixas dos usuarios sumasen tamén as do propio Concello, que reclama a Sanidade que restableza a normalidade no servizo. A alcaldesa María Lago remitiu un escrito á Consellería demandando a incorporación urxente dun profesional. Sen embargo, dende a Xunta defenden que se están a cumprir coas ratios, posto que non supera o cupo de 1000 nenos que recomendan as sociedades científicas. Sen embargo, dende o Concello consideran que se trata dunha mostra máis do abandono da sanidade pública por parte do Goberno galego, sobre todo nos concellos rurais e máis afastados dos hospitais.